Ben, boa noite. Imos a dar comezo este pleno ordinario do 27 de agosto de 2025. Hoxe, está Silvia, a secretaria titular, está de baixa e está facendo a súa, en acumulación temos a Cristina, a secretaria do Concello de Xermade. Grazas por vir e por querer fazer a acumulación en Muras. Ben, o primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta da sesión anterior. Sí, hai no borrador da acta que se vos enviou, aparecía na cantidade pola que se adxudica a obra 308.000 euros, e son 318, que creo que xa o comentáramos nunha sesión anterior e non se correxira, entón debe aparecer 318.000. A respecto da acta, queres decir algo? No. Jennifer? Julia? Nada. Votos a favor de aprobar a acta? 3, 5, 7 votos. Seguinte punto, expediente 760-2025, modificación de crédito. Ben, dende o último pleno estivemos falando coa oposición, tanto con Eugenio como con Julio, e falouse da posibilidade, xa que o Concello ten casi 2 millóns de euros, ou tiñamos casi 2 millóns de euros de remanentes, de facer unha actuación potente en arranxar aquelas vías que estiveran en mal estado ou ben facer actuacións que provoquen deterioro cara ao futuro. Traías unha proposta na comisión informativa do pasado xoves, pero, antes de falar desa, temos unha nova proposta que inclúe algunhas actuacións a maiores. Non sei se o puideches comprobar, Eugenia, puideches comprobalo. Algunhas actuacións a maiores que comentou Eugenia de introducir. Entón, a proposta que se traería titúlase Mellora de diversos treitos de estrada en a Castiñeira, Alto da Armada, Os Carballás, a Curiscada, a Pena da Leira, Chao de Perros, Boca da Grande, Tarroeira, a Xestosa, os Orxás, Currás e mellora dun camiño en Ferreiros, no Concello de Muras. Incluindo a maiores Vedille de Arriba, Vedille de Abaixo, O Pazo, Os Acibreiros, Carregal, e mellora dese camiño en Ferreiros, no Concello de Muras. Esta segunda proposta, que temos que votar a urxencia, supón un importe de 856.601,41 euros. Inclúe honorarios e está no expediente. Como decía antes, o remanente líquido de tesourería para gastos xerais que tiñamos era 1.915.787,57 euros. Empregamos xa 398.201,29 e tiraríamos de 1.517.586,28 euros que temos. Eugenio, non sei se queres comentar algo. Inclúense os que dixeches ti, verdade? Sí. Moi ben. Creo que xa fixen a miña aportación na comisión informativa, xa que dices moitas veces que non falamos nas comisións. Eu creo que falei. Creo que, además do listaxe que aportaste o BNG e o señor Julio, hai outras pistas que necesitan un arranxo pero urxente. Eu naquele momento na comisión dixen algúns nomes de pistas: O Pazo, Vedille de Arriba, acceso a unha casa desde Freán, Carregal, Xuncal. Despois tamén hai que engadir a Borbós, a Bucedo, a Samil. Esas ao mellor non as aportei naquele momento e creo que nunha conversa telefónica dixenche que había máis pistas, pero que naquele momento non me acordaba.
Algúnas engadíchelas tú a maiores, Vedilla de Abaixo e a Cibereiros. Engadíchelas tú, non as pedín eu. Dixenche tamén que por min que non as meteras no proxecto porque había o informe desfavorable da secretaria. Todas non necesitan arranxo completo desde o inicio da pista hasta o final. Necesitan arranxos puntuais onde está deteriorado o asfalto e outras sí que precisan primeiro desde o inicio hasta o final, o arranxo completo da pista. A persoa que redactou o proxecto pon na maioría delas estado moi deficiente con presenza de vegetación na propia calzada. O Partido Popular pide, además do seu arranxo, que se poden as árbores, que teñen as súas polas encima destas estradas e que acaban desfacendo o asfalto. Quero que quede constancia das nosas peticións que poucas veces foron escoitadas. Algúnas destas pistas propostas por vostedes, por exemplo, os Carballás, xa se pideu fai moitos anos. O seu arranxo e o arranxo do curral. Fíxose o curral, pero o arranxo da estrada non foi o que debería ser, como pasou noutra petición proposta por nós, que foron Muruás, e que o arranxo que se fixo non é con intención de que dure ao largo do tempo. Dende o Grupo Municipal Popular pedimos que cando se faga o arranxo de calquera estrada que se faga, e que se faga ben, mirando de que a obra dure anos e que non só dure uns meses para a foto que facedes. Pedimos poda de árbores, limpeza de cunetas, tajeas que poidan evacuar a auga no inverno, é un bo firme, non un lavado de alquitrán con gravilla suelta. Iso, para o Partido Popular, non vale. Despois de todo isto, quero aclarar que existe un informe desfavorable da secretaria, onde se di que o Concello incumpre a regra de gasto, e por isto, dito isto, o incumprimento exixe a aprobación dun plan económico financiero que permita o reequilibrio económico deste Concello nun prazo máximo dun ano. Nós somos os máis interesados en que se realicen obras e arranxos, pero facendo as cousas ben e de forma legal, non incumprindo as reglas. Por iso, nós non vamos en contra do informe da secretaria, que é moi claro e vostede xa vai acostumado a gobernar indo en contra dos informes desfavorables. Creemos que se se fixeran os presupostos anuais non teríamos que tirar dun remanente de uns aforros. Por iso pedimoslle de novo que faga uns presupostos para o ano que ven e que se reúna con todos os da oposición para explicar o reparto das partidas. Se non tire do Fondo de Compensación Ambiental e deixese de facer proxectos fantasma e que non levan a ningures e úsese esa subvención para facer arranxos de estradas. Repito, que non estamos en contra das obras, pero sí da forma en que se fai. Faga uns presupostos, recapacite e reúnase con todos os da oposición. E ao mellor cambia este bloqueo que é íntegramente culpa súa. Ben, Jennifer. Boas tardes. Bueno, a min gustaríame saber en que parte estou eu, xa que a oposición é Eugenia, bueno, o Partido Popular, perdón, é máis Julio, e se reúnen con eles ou os chaman no seu momento. A min non se me informa de nada. Creo que isto debe quedar claro, porque se se chama a oposición, creo que somos tres partes e que a min tamén se me debería chamar para informar. O acceso ao expediente que teño é o primeiro, se estaba cargado na documentación do pleno. Eu entendo que debería chegar algunha notificación para ver que está ampliada esa información, porque eu descargueina cando vin a notificación, non vin unha segunda parte do proxecto. Vin a primeira. Na primeira, voume basar no que vin, aparecía un importe de 742.000 euros para arranxo de 9 estradas. E o informe, como ben dixo Eugenia, de intervención, dice que se incumpre a regra de gasto e insta a alcaldía, palabras textuais, insta a alcaldía a que inicie os trámites para a súa presentación ao pleno dun plan económico financeiro que permita o reequilibrio no prazo máximo dun ano. Pon que hai unha necesidade de financiamento de 63.070 euros e, polo tanto, que se incumpre a regra de gasto. Isto con 742.000 euros, que era o proxecto inicial. Se agora nos vamos ao segundo, que o importe é 857.000, entendo que
déficit ampliaríase. Polo tanto, eu creo que, como ben lle dixen na comisión informativa, antes de traer a pleno propostas deste estilo nas que fan que as arcas municipais se poñan ao roxo vivo, debemos facer uns presupostos ou equilibrar o gastos e ingresos, ou ben cambiamos as partidas de gasto, sacamos unhas cousas para metelas noutras, ou ben hai que aumentar o ingreso do Concello para poder facer este tipo de obras, ou ben facelo en varios anos e axustarse ao que dentro dos presupostos que hai neste momento deixe facer. Darlle prioridade a unhas estradas e, cando haxa outra vez diñeiro e non se poñan as contas ao rojo vivo, pois facer outras. A carretera dos Carballás e de Muruás estaba xa, dixo Eugenia, hai anos que as pediron eles, do 2023 aprobáronse en pleno por unha proposta do Partido Socialista, puido haber ido no plan de compensación ou no plan único, desde o 2023 ao 2025 no que estamos, aínda non se fixeron. Vostede dixo que fixo actuacións na carretera de Muruás. Gustaríame que os veciños foran velas as actuacións que se fixeron, porque se van gastar 857.000 euros das arcas municipais para deixar as contas ao descoberto, se van facer ese tipo de intervencións como acá en Muruás, é mellor non facelas, porque que dan pena. Ben, Julio. Hola, boas tardes, noites a todos. Bueno, en primeiro lugar, queria dicir que eu a reunión que tuve co señor alcalde foi o día da comisión informativa, cando estaba aí fora, e foi a única reunión que tive. Gustaríame tamén aclarar sobre este punto, sobre o arranxo das estradas municipais e sobre o suplemento de crédito. Vostede na comisión informativa do pasado xoves dixo que tiñamos un acordo, vostedes máis eu. Gustaríame saber que acordo é, gustaríame saber que pasa por esa cabeciña súa para chegar a esa conclusión, porque políticamente falando o único acordo que teño é co pobo e cos veciños. O que sirve foi que registrei o día 21 de xullo un escrito no que solicitaba o arranxo de 7 estradas. Despois de falar cos veciños, de acercarme ali a comprobalas, transmítenme esas queixas, comprobo que hai unhas estradas que precisan máis arranxo que outras un mantemento preventivo para non ter máis gasto e esperar a que se deterioren máis. Despois de revisalas, decido presentar ese escrito. Podo comprobar, unha vez que está a documentación da comisión informativa, que se engaden esas estradas a dito expediente. A parte engrádense 4 máis, non sei se as propuxeron vostedes, algún dos outros partidos que hai aquí, máis un camiño, pero dá a casualidade que, outra vez, hai ese informe desfavorable de Secretaría e Intervención, que de feito ben vida a Muras, señora secretaria. Como decían as portavoces dos outros partidos, hai un informe desfavorable. Deberá saber vostede que ao haber este informe desfavorable, vostede vai ter que rendir contas no Consello Consultivo de Contas, valga a redundancia, e explicar todos este tipo de informes desfavorables. Todo isto pasa porque dentro do ano 23 non hai orzamentos municipais. Pregunta que lle farei despois en rogos e preguntas, lle preguntarei polos orzamentos, e debería saber tamén, que imagino que saben vostedes, que o suplemento de crédito emprégase para pagar facturas de exercicios pasados, non para aprobar obras sin executar. Pero dáse a casualidade que hoxe, día 27 de agosto, a última hora, podo comprobar que aparece un novo informe de intervención, no que se engaden esas estradas que vostede dixo, un informe, o primeiro informe xa era desfavorable,
con informe desfavorable, debera de retirar este punto do pleno, pero vostede, mediante providencia da alcaldía, de data de hoxe, 27/8, pois di claramente, solicita informe desta intervención en relación co expediente de suplemento de crédito, que xa fora informado, e que se informa de novo ao modificarse o importe. Informe desfavorable e vostede engade outro informe máis desfavorable, o cal engade 5 estradas máis que mencionou anteriormente. Home, temos un pobo de... Sí, temos un pobo de Champions, os veciños de Champions, non merecemos un alcalde de categoría regional, a verdade. E para rematar, se me permite, simplemente un... Julio, mira, perdón. Sí. Temos que votar urxente esta proposta. Sí. Se queres logo as intervencións que teñas que facer... No, simplemente un... En rogos e preguntas. Vale. Falaches, vale, gracias. Imos a votar. Gracias, hermano. Antes de nada, para aclarar algunhas cuestións. Ben, aquí, dende o equipo de goberno, contactouse, menos coa portavoz do Partido Socialista, que me ten denunciado no xuzgado por calumnias e non sei que máis, bueno, por varias historias. Falei con Julio e falei con Eugenio. Primeiro falei con Julio, é certo, porque el puxemo en riba da mesa unha proposta para facer certos arranxos de estradas municipais. E eu dixen, bueno, se son necesarios facer actuacións aí, dictamínano e dino os técnicos que contrata o Concello para facer os proxectos, e se fixe un proxecto. Ese proxecto foi o que se trouxo a comisión informativa do pasado xoves, na cal a portavoz do Partido Popular dixo que non se lle facía caso, estuvo sacando casos de distintos camiños que levaba moito tempo dicindo que había que arranxar, e eu lle fixen unha chamada. Eugenia, tes aí, comentas que non se che ten en conta, que as túas propostas non se escoitan, e deume unha serie de estradas mencionando o seu excompañeiro de partido, porque se el vai eu tamén, e el yo faz e a mí non, e ben, e iso é o que leva a que se presente hoxe en este pleno esta proposta modificada, distinta a primeira vez que foi informada na comisión informativa. Cada proposta que se trae a pleno, en un proxecto que é un suplemento de crédito, necesita un informe de intervención. Por eso existe unha providencia da alcaldía e se fai o informe, que é certo, o informe de intervención bueno, é un informe que di que si levamos 800.000 euros, gastamos 800.000 euros en arranxo de estradas, vai a provocar un desequilibrio nas contas municipais, que acontece en Muras e en distintos concellos que fan suplementos de crédito desta índole. O Concello de Muras, teño dito xa moitas veces, non ten ningún préstamo pedido, non ten deuda e pode facer fronte a ese desequilibrio que falaba a portavoz do Partido Socialista de 63.000 euros, que neste caso, entendo, vai a ser un pouco superior. Isto por aclarar algunhas cuestións que están falando aquí, e todo o mundo fala, e, vamos, por Dios, dáselle voz aos membros da corporación, aos membros da oposición, e, ao final, quen sufren as consecuencias da súa incapacidade son os veciños e as veciñas de Muras. É certo, a estrada dos Carballás fixos unha actuación ali, gastamos, podemos miralo, pero creo que se gastaron ali entre 12 e 15.000 euros naquela acceso a aquela casa. Bueno, o alcalde e o equipo de goberno ten un diñeiro, un límite nos gastos. Un límite nos gastos non, ten un diñeiro determinado, e ese diñeiro tratamos de repartilo por igual entre todos os veciños. Entón, deixase para unha segunda actuación, logo de poñer unha bionda nos Carballás, que costou cerca de 4.000 euros, o arranxo da estrada. Ben, casos como este, temos todo o Concello cheo de estradas, de lugares onde hai accesos de 3, 4 kilómetros, 5 kilómetros, e o Concello non pode facer fronte a gas con suplementos de crédito desta índole do arranxo desas estradas. Ben, isto para aclarar, e agora imos a votar.
Logo temos a proposta, a primeira proposta, que foi a que se trouxe a comisión informativa, e que, bueno, vexo que o pleno aquí do Concello un día di unha cousa, o día seguinte di outra. Bueno, é o que temos e é a tristeza deste mandato contar con esta situación. Imos a votar esta segunda proposta, a urxencia, e non sei se teño que ler a proposta, non é necesario. Sí, bueno, non é necesario a proposta, pero que se vota é a súa inclusión na orde do día. Bueno, o que imos a votar é, visto o proxecto de mellora de diversos treitos de estradas en Castiñeira, Alto da Armada, Óscar Vallas, Curiscada, Pena da Leira, Chao de Perros, Bocada Grande, Tarroeira, Xestosa, Os Orxás, Currás, mellora dun camiño en Ferreiros, Vedille de Arriba, Vedille de Abaixo, Pazo, Acibreiros, Carregal, de incluir este punto na orde do día. Votos a favor de incluir este punto na orde do día. 3 votos a favor. Votos en contra. 1 voto en contra, 2, 3, 4. 4 votos en contra. Non se inclúe esta proposta na orde do día. Ben, entón, a orde do día contamos coa primeira proposta. Ben, a primeira proposta, suprimimos os camiños de Vedille de Arriba, Vedille de Abaixo. Vedille de Abaixo parece ser que o incluiu o alcalde, o Pazo, os Acebreiros e Carregal, esos 5. Non quero equivocarme. Esos suprímense e a proposta que traeríamos sería o mesmo. Mellora de diversos treitos de estrada en Castiñeira, Alto da Armada, Óscar Vallás, a Curiscada, a Pena da Leira, Chao de Perros, Bocada Grande, Tarroeira, Xestosa, Os Orxás, Currás e mellora dun camiño en Ferreiros, no Concello de Muras, por un importe de 742.686,11 euros, que inclúe honorarios. Ben, por certo, comentaba a portavoz do Partido Popular que cando se fan as actuacións do Concello, se sabe como funciona a administración local, existen unhas certificacións. As certificacións están asinadas por un enxeñeiro que di que a actuación se vai a facer en determinada estrada, en determinado camiño. Esa certificación a comproba o secretario, a secretaria. Si ten algún erro ou hai algunha cuestión que está mal, pois esta certificación non sirve. E en base a eso, danme a orde ao alcalde e me dicen, hai que pagar isto. E o alcalde paga, ou se pon en marcha ese procedimento. Entón, cando falan, e fala vostede, que parece que con moita lixeireza, que se fixo aquí unha obra, non sirve para ver a actuación que se fixo en Muruás, era unha obra concreta, que había unha inundación, se estuvo falando coa xente afectada ali, e foi a actuación que se fixo. Que agora necesita máis? Pois sí, probablemente necesita máis, pero como moitas máis estradas do Concello. Ben, despois, en robos e preguntas. Volvendo á proposta primeira, esta levouse a comisión informativa con 2 votos a favor e 3 abstencións. Non sei se queres comentar algo neste sentido, Eugenio. A respecto da proposta que trouxemos á comisión informativa. A ver, é que eu cada vez quedo máis a cuadros contigo porque é alucinante. En 6 anos que levo aquí, creo que é a segunda vez que me chamas para aceptar o que pido eu. Pero é a conta de comprarme ou comprarnos o voto. Eso sí que non. Ir en contra tamén dun informe da secretaria, non nos interesa. Eu dixenche que non meteras as pistas que dixen na comisión, dixencho por teléfono. Non metas as pistas se o que queres é conseguir o meu voto. Iso dixencho. Dixenche Vedille de Arriba, tal. Dixenche, pois poño Vedille de Abaixo. E meto tamén os Acibreiros. Dixéchelo tú. E dixenche, porque metas a pista onde vivo eu, non vas conseguir nada. Perdón, Eugenia, ti dixéchesme, mete o Pazo, e digo eu, hombre, se metemos a do Pazo, meteremos a dos Acibreiros, que está ao lado. Pero tú seguías unhas conclusións como fai anos, cando che pedín Muruás, sino a xente pode ver os vídeos, cando pedín Muruás xa fai 3 anos ou máis, non se vai facer porque teñen preferencia os sitios onde haxa xente censada. Ali non había naide censado, pero dixenche
que ali había xente que tiña explotacións gandeiras e que teñen dereito a acceder ás súas vivendas máis á explotación gandeira. Entón, ora, nos acibreiros, sí, Vedella de Arriba non hai nai censado, pero hai xente que ven aí veranear e non dan salido nin co coche costa arriba. O caso é que non lles vamos a arranxar a estrada. É certo, porque iba aquí no No, proxecto, pero dixenche que a base, dicindo... dixencho por teléfono, dixenche que a base de facendo as cousas ben, dixenche o mismo, fai uns presupostos, Manuel, é que sentámonos todos a falar, Os orzamentos todos. son outro punto, Eugenia, estamos falando No, pero do arranxo de estradas. como é igual, que non temos por que tirar de remanente, tendo tamén o Fondo de Compensación Ambiental e tendo a opción de facer presupostos. Pero ora, deuche por conceder favores aos compañeiros da oposición, porque será porque acaban as cheas ideas, non recorres o Concello, non sabes ni como están as pistas. E además que resulta que farás estas intervencións, supoño que po ano, e queda moi pouco para as eleccións municipais. Tú dices que parece que entendo moito. Creo que hai un camiño que me dá vergonza que digas que gastaches casi 40.000 euros en el, que é o camiño da furada que vai para a Paleira. Tú vai hoxe, sí, hoxe pásase, pero ten que ser un coche alto, porque non hai humedade nin hai veiga. Pero espérate que veña outubro ou novembro. Non pasa, tú dixeches que ibas tirar dunha garantía que había para tirar se quedaba mal arranxado un camiño. Non o fixeches, non o fixeches. Dixen aquí nun pleno, vostede o que ten que facer é coller un camión de grava e botalo ali nunha zona que hai un humedal. Fixéchelo, sí, aquela hora xa non se funde, fúndese máis arriba. Pero ali quedan clavados os cazadores, hai que ir tirar por eles cun tractor ou cun todoterreno. Pero eso non sabes, no, eso non sabes. Vaya acabando, que vamos no, vai acabando, vamos a votar. É que é así, eu a base de imposición, no. Nos, o Partido Popular a base de imposicións, no. Séntese a falar e recapacite, porque quen ten bloqueado todo é vostede, porque non entra en razón de falar coa maioría, que somos a oposición. Bueno, eu creo que falo con todos, con vostede falei, co concelleiro que está no grupo do non adscritos falei, pero vostede sí que me trasladou, claro, vai a facer a Julio e a mí non me faz, e agora chegamos aquí e vendemos outra cuestión. O conto... Non te encargues a meter cizaña entre a oposición. No, eu non meto nada. Temos que ir a por ti e por ti, eres tú o que é o alcalde. Non meto nada, Eugenia. Aquí a cuestión é... Si lle faz aos compañeiros, tamén creo que me deberías facer caso ao que che pido eu. En 6 anos, nada. Pero nada, Eugenia, está aquí. Está neste proxecto. Bueno, a ver, por favor. Para comprar o voto, íntegramente o voto para facer as obras, nada máis. Eugenia, tío, que tes que pensar cando estás aquí, estás representando aos veciños, que lles vai a mellorar a accesibilidade a estes lugares que aparecen aquí. Si vas máis alá e estás pensando en comprar, bueno, en fin, me parece, non sei, pero bueno, alá ti. Este é o proxecto que se trae aquí, o proxecto número 1, porque o número 2, a segunda proposta que se traía, ti dixeches que non valía, que era para comprarte. Moi ben, pois nos vamos a quedar co primeiro, non? Nos quedamos co primeiro, e será do que teñamos que debatir. Bueno, xa falaches del, agora falará Jennifer e falará Julio, e votaremos o que se vote. Jennifer. Sobre o punto que se trouxo a comisión, decir o mismo que dixen na comisión informativa, creo que hai maneiras de poder financiar estas cousas sin tirar de remanentes. Ter remanente non quere dicir que haxa tesorería para facelo. Unha cousa é o remanente, as reservas que hai, e outra cousa é a liquidez que conta o Concello, a vista está no informe de intervención. Decir que hai posibilidade, se fan os orzamentos, de ingresar diñeiro para poder facer máis obras, ou de modificar as partidas de gasto, porque eu, desde o punto de vista, vexo que hai moitos gastos innecesarios ou que poden ser prescindibles para darlle prioridade, neste caso, a carreteras ou a outras cousas que necesitan máis urxencia para a hora da aplicación. E con respecto ao punto que dixo de que a mí non me chama porque o teño denunciado, quen o denunciou foi Jennifer Gómez Galego a nivel particular, e eu estou aquí como representante do Partido Socialista e dos veciños. Polo tanto, se vostede non quere dirixirse a min por ese punto, creo que hai outros membros do equipo de goberno que se poden dirixir, se o ten a menos vostede. Eu sei separar
a política do resto, e sei separar as cuestións que me traen aquí das particulares e das privadas. Entonces, se vostede non é capaz de separar unha cousa doutra, pois creo que ten máis membros que poidan dirixirse a min, ou simplemente por escrito, por sede electrónica, ou por WhatsApp, ou por correo electrónico, que tamén son vías alternativas. Gracias. De comunicación. Son vías para comunicarse. Moi ben. Julio. Sí, unha cuestión simplemente. Quería comentar que entre as 7 estradas que incluí no escrito para o seu arranxo estaba a da Xestosa, unha estrada que se falou no último pleno ordinario, no cal vostede me acusou de mentir, xa que dicía que esa estrada non tiña fochancas. E as súas palabras textuais foron que calquera veciño que este vendo o pleno pode ir ali comprobalo, e engade que sube vostedes todos os días por ela. Sígueme dicindo que non veña ao pleno contar mentiras e que traiga a lección aprendida. Pero o curioso é que pido ese arranxo e vostedes incluíran no proxecto, que para estar en perfecto estado, como di vostede, ten un coste, para que o sepan os veciños, de 216.702,16 euros. Que, repito, para estar en perfecto estado, pareceme moitos cartos. Explíqueme vostede que lle van a facer a unha estrada que está en perfecto estado. Nada máis. Ben, bueno, a respecto desto último, sigo dicindo o mesmo que dixen outro día, Julio. Falaches das estradas da Xestosa sin saber se había baches ou non había baches. Podoche decir que non había ni un bache. Estaba reventada, arriba, co cruce da estrada de Deputación, reventouse, é certo. Por que se incluye aquí? Se falou cos enxeñeiros, e os enxeñeiros, esa estrada leva 15 anos aglomerada. A excepción do tramo que vai dos Cullaretes ao Porto, que esa está recién feita, o resto, inda que non ten baches, sí que é certo que empeza a desfacerse. O aglomerado vaise sueltando. E entonces valoran, para manter ese aglomerado en firme, facerlle unha capa fina de, creo que son 5 centímetros de aglomerado. Por eso se incluye, por unha cuestión de mantemento e non ter que facer despois actuacións de meter 10 centímetros de aglomerado, 15, o que corresponda. Por iso, pero sigo dicindo o mismo que dixen outro día, porque paso por esa estrada todos os días. E entón, cando se fale, e digo para todos os membros da corporación, cando se ven aquí ao pleno e se lle dice ao alcalde que ten que patear o concello, que non sabe e tal, eu creo que antes de falar hai que coñecer e hai que andar ao concello, e me dá a sensación de que vostedes falan, está unha cámara grabando, este vídeo se vai a ver e falan de que hai baches, de que tumba iralle. O alcalde anda por todo o concello e sabe as deficiencias que teñen as estradas municipais, e por isto se fan estas propostas. O caso que é certo que poñelos a vostedes de acordo para sacar un proxecto que o Concello ten diñeiro para levar esta obra adiante, bueno, montan aquí este guirigay, a outra que non quere porque vai o Julio, e entonces se lo haces a él, non me lo haces a mí, e bueno, isto é un despropósito. Se votaba a favor para que non se enfadara a señora Requeijo, pero ahora xa foi. Para que non se enfadara a súa compañía. É que non sabe como se puxo cando lle dicen Eugenia, que xa me dixo, no? Pero yo fas a Julio non me lo haces a mí. Foi fallo meu, se sei votaba a favor, E encima castellano non te dixen, No, foi en galego. No, dixenche que me parecía increíble que chegara ahora e que lle aceptaras propostas ao novo compañeiro. Bueno, se non aceptamos, porque non aceptamos, se aceptamos porque sí, se non porque non, por favor. Señor Requeijo, claro, con un voto a mellor chega, e non fai falta poñernos a toda a oposición a favor súa, con un chega. Ai, bueno, é verdad, eu non existo. Gracias. Imos a votar. Ben, votos a favor de aprobar esta proposta que foi informada na Comisión Informativa, mellora de diversos treitos de estradas en a Castiñeira, Alto da Armada, Os Carballás, a Curiscada, a Pena da Leira, Chao de Perros, Boca da Grande, Tarroeira, Xestosa, Os Orxás, Currás e mellora dun camiño en Ferreiros no Concello de Muras, foi redactado o proxecto en agosto de 2025, sería en estradas e camiños de titularidade municipal e por importe de 742.686,11 euros, incluindo honorarios. Votos a favor de aprobar este proxecto, 3 votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra, 4 votos en contra. Ben, non prospera este punto.
Segundo punto, mocións. Non hai mocións. Actividades de control. Están os decretos e resolucións de alcaldía a disposición da oposición. Creo que son 122 decretos e resolucións, creo que vin antes. E, por último, pasamos a robos e preguntas. Eugenio, non sei se tes algún robo, alguna pregunta. Sí. Bueno, vou empezar con as que... Perdón, Eugenia. Para que non se monte a feira que suelen montar en todos os plenos, van a ter unha intervención. Vale? Entonces, fale agora o que teña que falar e despois deixarémoslo para o próximo pleno, se quere. Vale. Bueno, empezo coas queixas que estou escoitando os veciños. Queixas pola baixa de presión de auga, porque vostedes decidiron limpiar agora en plena época de sequía as beirarrúas. Creo que esa limpeza sí facía falta, pero hai outras épocas do ano onde abunda a auga e non ten que achicarse a auga que chega ás vivendas, e deberíase facer entre marzo e maio. E así quedaban limpias pois, para Romaxe, para o San Pedro e para todas as actividades que se faigan aquí, e non en pleno grau que todo o mundo necesita a auga. Despois tamén a mala visibilidade que hai neste cruce, que se fixo aí onde se fixeron esas escaleiras, o cruce que hai enfrente á farmacia, e tamén polo mal estado que hai na estrada que sube dende este cruce hasta o súper e todo o frente desas vivendas. Despois eu fixe unha publicación na prensa sobre a aldea etnográfica que forzaron as portas, ventás, entraron, bueno, e está todo non pode ser máis pésimo o estado en que está. Cando se pensan arranxar esas portas, porque siguen abertas, a maioría delas, e cando se pensa arranxar todo o desperfecto que se fixo. E a limpeza, por suposto, de toda a aldea. Despois, limpeza de estradas, tamén. Vai dicir que é culpa dos incendios. Os incendios foron agora estes últimos días. Creo que dende o mes de maio hasta estas alturas do verán, puido ter tempo de limpalas. No último pleno, no pleno de xuño, propuxen que tiña que limpar para a festa, pois hasta para par a pista das Cuíñas e as pistas de acceso a todas estas vivendas da zona. Sí, é fixo, sí que é verdad, pero hai que propoñer. Dende a oposición temos que propoñer e despois o alcalde traballa a base de proposicións que supuestamente a oposición non facemos. E despois hai unha cousa que me chamou a atención nos últimos decretos do pleno de xuño, que naquele momento non tuve tempo de investigar ou de mirar, e hai un decreto que aparece unha aportación de 544,50 por unha inserción publicitaria nunha revista do programa de Festival 2025. Unha tiraxe de 5.000 exemplares. O orzamento ofertado por Fundación Galiza Sempre. A miña pregunta é: por que gasta o diñeiro público de todos os murenses en un festival ou en publicidade dun festival de Santiago? Ben, Jennifer? Bueno, eu quería comentar que o 19 de agosto de 2025, é dicir, antes de que, bueno, o día que nos chegaron as convocatorias da Comisión Informativa, presentei dúas mocións dende o Partido Socialista. Unha era para o mantemento e ampliación das aceras dende o colexio ata a volta, e a outra moción trata da creación dunhas comisións mensuais de seguimento da xestión municipal. Na comisión informativa preguntei se iban tratarse no pleno e non me quedou claro se o iban facer ou non. Vexo que o seu, porque yo lo valgo, volva a funcionar e hoxe, pois, a urxencia da súa proposta do seu Girijai co inventario de carreteras votas a urxencia, pero as miñas mocións non se poden votar. Non sei por qué, gustaríame que o aclarara. E tamén que conste en acta que as presentei o 19 de agosto, hai por rexistro, están metidas porque considero que deberían vir ao pleno. Se non veñen no orden do día, como pasa sempre con todas as propostas que faigo dende a miña
posición, pois polo menos poderíais votar a urxencia como anteriormente se facía, pero claro, como era parto da base de que debe ser que xa non existo na oposición ni no equipo de aquí do Concello de Muras, pois nada, de dicirlle aos veciños que me pediron que presentara esta proposta que o fixen, a ver se para o próximo pleno vai. Despois, sobre os decretos da alcaldía, dicir que máis do mismo vemos facturas con informes de intervención outra vez e con reparos de facturas que se pagan a criterio do señor Requeijo, porque sí, porque están aí, son gastos que según el hai que pagar e seguimos utilizando esas partidas para pagar pois cousas que vai contratando el que non hai que dar explicacións de máis nada, como pode ser facturas de encontros literarios, publicidade, como a que dixo Eugenia, asesoramento de abogados mensuais, periódicos, talleres, etc. Asociacións de fora do Concello, que tamén están recibindo partidas, como, volvo a repetir, Club Ciclista de Vilalba ou Casa do Mel outra vez. Entendo que esta xente fai os seus servicios encargados polo señor Requeijo, pero que pasa pola contratación del porque el quere. Entonces, pasamos por aí. Hai un decreto que me chama a atención, vostede publicitou na prensa e máis dixo aos veciños que este ano as axudas da luz que se ampliaban a 700 euros en vez de 600, que teñan en conta os veciños que esa axuda vai simplemente para aqueles que teñan unha renta per cápita menor de 15.000 euros, iso quere dicir que teñen que cobrar menos de 1.000 euros, a eses son aos que lle subiron os 700 euros. O resto non van levar ese incremento que vendeu o señor Requeijo de que iba a subir as axudas a 700 euros. E despois, tamén quería facer unha serie de preguntas con respecto ás festas patronais. Chegáronme de varios sitios que nas festas do San Pedro houve un intercambio desto, e que me deron isto, ademais, para que preguntara. Entón, eu vou fazer a pregunta. Primeiro, que gustaríame saber, cando vin o expediente, onde está a documentación das empresas ou dos toldeiros ou dos atraccións que se puñeron no campo da festa, o sea, porque no expediente só se ve a contratación das orquestas e máis do grupo de electrógeno, de electricidade. Non se ve nin a documentación, nin a contratación dos toldos, nin do tema da comida, nin das atraccións, nin do tiro, nin de nada disso. Gustaríame saber se se lle pideu a documentación a esas empresas, canto se sacou de ingresos do campo para a festa, porque non aparece no expediente. Entendo que os que veñen ao campo, pois, se lles cobra por poñer aí. Entón, gustaríame saber cales son os ingresos que deu o campo da festa. Porque parece ser que o domingo da sesión Bermú se fixo unha entrega dun sobre a alguén da lista do BNG en concepto dun pago. Entón, eu quería saber se era ingreso de algún dos toldos, porque non o vi no expediente, ou era outra cousa aparte. Pregunto por aí. Algo máis? Sí. A igual que lle comentei o tema nas outros puntos que hai que aumentar os ingresos, hai partidas que se poden cobrar, como por exemplo a piscina, incrementaría o ingreso nas arcas municipais, o campamento que ande para fora dos empadroados tamén incrementaría ingresos. Se realmente non existen ingresos por estas partidas e por estes postos que se poñen nas distintas feiras e festas que se fan no Concello, entendo que tamén se aumentarían os ingresos e todo eso axudaría a que as partidas de carreteras se poidan pagar. Despois, tamén, visto a liña que me dixeron sobre o tema este da festa, tamén me gustaría saber a onde van os ingresos das inscripcións, por exemplo, do trail ou da milla que se vai a celebrar o 12 de setembro, porque polo que se ven nos
nos expedientes esas partidas veñen ingresos da Diputación para os pagos, pero despois resulta que hai ingresos de esas inscripcións ou de ese tipo de puestos que se poñen, pero non aparecen nos expedientes. Entón, a mí gustaríame saber pois, se é que hai outros expedientes á parte ou se fan de distinta forma. Entón, se o pode aclarar, pois agradezco yo. Ben, Julio. Sí, gustaríame facer un par de preguntas. Gustaríame saber para se o vindeiro ano vamos ter orzamentos municipais, xa que dende o ano 2023 pois o Concello está a traballar sin ningún tipo de orzamentos. Ben é certo que no ano 23 fixose unha reclamación deses orzamentos que vostedes propuxeran, porque, novamente, foi en base a un informe desfavorable de Secretaría, o cal dicía que non se cumplía a regla de gasto, había necesidade de financiamento, así o recollen os informes xurídico-técnicos naquele momento. Fixos unha reclamación, eu fui unha das persoas que a fixen, basándome nese informe, foi feito en tempo e forma, de feito vostedes non reclamaron nin impugnaron dita reclamación, simplemente guardaron silencio e culpaban os que fixemos a reclamación para tapar pois, as súas vergoñas políticas. Ben é certo que hai moitos concellos, moitas administracións que os presupostos non salen á primeira. Fálase, negociase e procura sacarse adiante. No exercicio 24-25 xa non se preocuparon de sacar os presupostos. Entón, gustaríame saber se para o vindeiro exercicio vamos dispoñer de presupostos ou vamos seguir así, aprobando suplementos de crédito, tirando así, porque daquela vostedes decían que non se podía facer nada porque estaban os presupostos reclamados. Agora estamos sin presupostos, pouco máis fan, pero van indo. Entón, gustaríame saber se para o vindeiro ano, repito, vamos ter orzamentos municipais. E a seguinte última pregunta, pois, vai referida á fervenza de Xastosa. Xa que o día 30 de xullo presentei un escrito, xa que me desplacei ata a fervenza de Xastosa polo percorrido que transcorre por Muras, dende a Xastosa ata a fervenza. Convido a vir cando queira, porque, ándase mal. Fixose unha actuación no ano 2017, un desbroce, e acondicionouse. De feito, vostede decía que iba a ser un referente aquela senda, e de feito é un referente que non pasa ninguén. Entón, creo que é un valor natural moi importante e que se lle debera dar a importancia que ten, xa que o Concello Veciño do Ourol ten unha senda que vai até a fervenza, ben sinalizada, ben acondicionada, e cun tránsito de sendeiristas pois durante todo o ano e máis nestas épocas do ano. Deberase acondicionar e poñer en valor esa nova ruta que sería moi importante para o Concello. Gustaríame saber se teñen algunha perspectiva de futuro nese sentido. Nada máis. Ben, a respecto da limpeza das beirarrúas, non me consta que haxa unha baixada de presión. É dicir, a información que eu teño, sí que estamos nunha época de sequía, pero que temos auga suficiente sempre que fagamos un uso responsable. A limpeza de beirarrúas, eu creo que necesitaba unha limpeza. Xa o ano pasado non se fixo a limpeza de beirarrúas, necesitábase facer este ano. Se a facemos en maio, este ano en maio, que me conste, choveu. Ia volver a manchar as beirarrúas, por eso se fixo neste momento. Respecto do cruce do supermercado, hai un stop, é unha estrada da Diputación, e quen ten a competencia nese cruce polo momento é a Diputación. Habrá que facerlle un escrito á Diputación e que responda o que a estrada é municipal a que sube, pero ti faz unha intersección cunha estrada de outra administración. Respecto á etnográfica, dimoslle moitas voltas ao tema da etnográfica e isto non hai por onde collelo, Eugenia. Isto é unha trapallada que cando o Partido Popular estivo gobernando aquí se fixo sin autorización, sin permisos, estivemos dándolle voltas, gastamos diñeiro en saber como podíamos poñer eso en funcionamento
E un dos últimas reunións tivemos, creo que foi o ano pasado, en setembro ou outubro. Claro, a inversión que hai que facer na aldea etnográfica para poder darlle unha saída a iso é tan elevada que o Concello, bueno, ou volvemos a esas épocas en que o Fondo de Compensación se orientaba a aldea etnográfica, ou vexo difícil poderlle dar unha saída, pero de todos os xeitos, como foi a Xunta de Galicia no seu momento que presumía do seu alcalde, que fixe unha aldea etnográfica, traslade aos seus compañeiros en turismo, a Paloma, ou a quen sexa, algún compañeiro seu, que lle entregamos a aldea etnográfica, que lle la damos e que a exploten eles. Dámoslla e sale gañando o Concello, porque iso é un pozo sin fondo do diñeiro que se mete ali. É dicir, e digo yo así sinceramente, bueno, se vostede considera que se pode facer algo, vai á Xunta e que lle den o diñeiro para poñer en marcha iso. Respecto limpeza de estradas, incendios. Ben, nós temos un convenio coa Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia viuse agora nesta vaga de incendios, actúa mal, tarde e sin orden nin concerto. Na Terra Chá, en esta vaga de incendios, só había dúas brigadas municipais, a Brigada de Begonte e a Brigada de Muras, constituídas, porque eles nos dan un diñeiro para que os concellos constitúan unha brigada para prevención e defensa contra o lume. Da brigada municipal, a Xunta xa nos levou a 2 traballadores, ao capataz e a un peón. Entón, que veña a decir aquí que non se limpian as estradas, claro, temos que saber do que estamos falando e despois buscar solucións a esos problemas, pero vir aquí a decir que non se limpia, non se desbroza, hai uns motivos. E o motivo é que a Xunta, asinamos o convenio coa Xunta en maio e asinamos o inicio de actividades de desbroce a principios de agosto. Entón, claro, o San Pedro é en xuño, non é en agosto. E antes de agosto non podemos facer desbroces, porque cando veñen a facer a inspección dos desbroces, se temos desbrozado antes, nos din isto non entra para a subvención e acabamos perdendo diñeiro e o Concello asume un diñeiro e uns costes que non lle corresponde, que logo se eleva a recoñecemento extrajudicial de crédito e vostedes votan en contra, porque o alcalde non sabe xestionar. Isto é o que suelen facer. Entón, fale cos seus compañeiros medio rural, medio ambiente, coa Xunta, fale co señor Javier Arias e que lle explique cal é o funcionamento. Dille, Javier, isto non pode seguir así porque está desafogando os concellos. Por iso, na Terra Chá só hai 2 brigadas, Begonte e 3 membros para unha brigada de desbroce de 5 en Muras, porque os outros 2 traballadores non los levou a Xunta. E respecto aos decretos que asina o alcalde, as decisións que se toman no Concello se fai por decreto ou por resolución. Ben, todo iso leva un informe e eu asumo que poñan os informes. Ben, que se gastou 500 euros no festival. O festival é un festival de música galega que se celebra en Santiago o 25 de xullo. Solicitan unha colaboración e dende o Concello de Muras, dende o ano 2015, estamos colaborando na organización dese evento. Vostede pode ir, entrada de balde para calquera que vaya. Entón, non sei, ven aquí, Fundación Galicia, bueno, en fin, o que aparece recollido no decreto e hai un informe. Creo que o informe é favorable, verdade? Podíase contratar? Sí, bueno, pois está contratado. Jennifer, as mocións, presentou 2 mocións, presentou unas fora de plazo, creo que se lle trasladou outro día, a convocatoria saiu antes e o procedimento que se siga aquí é todo aquelo, porque o mismo pasa coa alcaldía, todo aquelo que entre despois de estar convocado o pleno, en este caso as mocións, están fora. Léveas ao próximo pleno. Non estaban presentadas cando se convocou o pleno. Volva a revisar, non minta. As mocións presentáronse o 19 de agosto antes da comisión informativa. Ben, despois de estar... Antes da comisión informativa. A comisión informativa foi o viernes ou o xoves e foi antes... Para ir á comisión informativa, dixe en pleno, para a comisión informativa. O expediente ten que estar completo e estas mocións non estaban presentadas. Vale. Un punto. Para a comisión informativa estaba o seu segundo
proxecto das carteras? Pregunto. É distinto. É distinto porque o presentas tú. É distinto. É distinto porque o presentas tú. Se o presento eu, non. Que yo explique a secretaria. No, é que hasta Ben, ahora as sempre se mocións- levaron con urxencia ou sen as mocións urxencia. estaban presentadas fora de plazo. Para ir á comisión, sí. Para vir ao pleno, non. Ben, repito, as mocións e xa se lle explicou outro día. Non se preocupe, señor Requeijo, xa mirarei a normativa e xa lle explicarei. Bueno, vostede Coa mire o que normativa considere. adiante. Vostede mire o que considere. As normas miraias moito para os máis, pero para vostede non as mira. Para vostede non as mira. Vale, xa lle digo, na Veiga hai un cartelito que di que non poden pasar vehículos motorizados e vostede pasa. Aplíquelle ao seu equipo de goberno tamén e a súa lista, porque todo o verán se estuveron metendo coches na Veiga, non só os meus. Pa que dá autorización? Pa que dá autorización para meter os coches? Pa carga e descarga, verdad? Bien. Descargamos leña, descargamos hinchables, descargamos bebida, descargamos churrasco, porque fixemos unha comida na Veiga. A todo isto, como non había piscina, era un cumpleanos, levamos cousas para os pequenos. Entonces metimos os coches na Veiga, si é certo. Logo veu o cine e falamos cos rapaces que montaron o cine, se lles estorbaban os coches, porque os sacábamos, pero que preferíamos deixar un ou dous, porque tiñamos un montón de cousas para descargar. E para cargar. Vai a ter o seu momento para explicarse. No, estou explicando ahora, pero explíquelle ao seu equipo de goberno tamén que os coches non se meten na Veiga, incluído o resto dos membros da lista do BNG. Explíquello. Vai a ter o seu momento para explicarse. Ben, estamos falando das mocións. As mocións non viñeron. Estaban presentadas. Sí, pero eu vou repetir agora. Non viñeron a comisión informativa porque foron presentadas fora de plazo e nada máis. Quen convoca os plenos é o alcalde e a documentación que había enriba da mesa non estaban as mocións. Por iso non veñen. Se estiveran en plazo, viñan a pleno. Respecto aos decretos, o mesmo lle digo para a súa compañeira. Ven a falar de decretos, os decretos levan un informe. Si vostede está conforme co que lle aparece aí nos decretos, ben, se non está, tampouco é unha cuestión que me preocupe. Quenes teñen que estar conformes son os veciños. E os veciños, o que me trasladan a min, as actuacións que está facendo o equipo de goberno está conforme con iso. A excepción de vostede, que o ve distinto. Respecto á axuda da luz, o equipo de goberno decidiu este ano subir o importe das axudas da luz a 700 euros. Aquelas persoas que reúnan os requisitos para acceder aos 700 euros terán os 700 euros. E se é unha pequena e mediana empresa, a 1.500. E é o que temos. Hai que cumplir os requisitos. Ben, respecto dos toldeiros das festas... Nas bases está non o decreto. Non me interrumpa, por favor. Eu a vostede non a interrumpo. E non se ría, porque está todos os plenos con esta cuestión de rirse. E eu creo que aporta moi pouco. Aquí, en este pleno, en esta corporación, este mandato non leva aportado nada. Polo momento só aportou crispación. E eu creo que unha persoa, e así yo traslado aos seus compañeiros, é dicir, a portavoz do Partido Socialista en Muras, que no seu momento facía pagos como presidenta da AMPA, pagos dende as contas da AMPA a súa empresa privada. Que conste en acta, por favor. Non me interrumpa. Que conste en acta. Xa o vai a recoller a secretaria, non se preocupe. Facía pagos dende as contas da AMPA a súa empresa privada, que, polo que me trasladaban os veciños, xa lle dixen que a AMPA, os pais da AMPA, se iban de vacacións cos cartos da AMPA, como así demostran as justificantes que hai no Concello, bueno, pois é unha vergoña que... Non me interrumpa, por favor. Consten en acta, por favor. Non me interrumpa. A secretaria escribe o que ela considera e recolle, entendo eu, todo o que se di en este pleno, pero non me interrumpa, por favor. Eu a vostede deixolle falar cando considere, pero a min deixeme falar. E os veciños teñen dereito a saber o que lles traslada o seu alcalde e o que traslada o equipo de goberno. Entón, vergoña lle debería dar a vostede non ter dimitido a partir do momento en que esa cuestión saiu á luz. Pero se vostede considera que eso é xestión de diñeiro público, ole usted. Fálame da piscina. Xa vai ter tempo a falar, non se preocupe. Da piscina, o mesmo. Do campamento infantil. Se quere algo a este respecto, mire os expedientes. Acaba de preguntarme sobre a piscina, sobre o campamento infantil, que se cobra, que non se cobre. Mire os expedientes e léaos. Está todo recollido aí.
E o que se fai este equipo de goberno é o que nos traslada e o que nos aconsellan que fagamos desde Secretaría de Intervención. O mesmo co trail e a milla das estrelas. Respecto a Julio, orzamentos municipais 2026. Bueno, no seu momento, hubo 2 membros aquí un membro das listas do Partido Popular, 2 membros das listas do Partido Popular que impugnaron os orzamentos. Ben, eu creo que era unha cuestión electoralista. O mesmo que acontece, xo dice Eugenio, é dicir, non se van a arranxar as estradas, porque, bueno, todavía faltan 2 anos para as eleccións municipais, pero xa estamos falando dunha cuestión electoral. Bueno, eu creo que todo o que se fai ao longo do mandato é unha cuestión electoral. Respecto aos orzamentos municipais 2026, bueno, poñerémonos a traballar cando teñamos un oco para traballar nos orzamentos. Temos a secretaria da Baixa, temos unha secretaria en acumulación e o equipo de goberno, claro que quere sacar uns orzamentos, pero que saquemos uns orzamentos ou non, non quere decir que dende os orzamentos municipais dedicamos 0 euros a inversión, teñamos diñeiro para facer este proxecto, porque non contamos con ese orzamento. O orzamento do Concello de Muras financiase, basicamente, as actuacións que temos de inversión do Fondo de Compensación Medioambiental e do Plan Único. E respecto á fervenza da xestosa, bueno, non sei, xa vin que sacou unha nota de prensa, no seu momento a Asociación de Cazadores de Muras, da xestosa, trasladounos ao Concello, bueno, que co furacán Katrina, bueno, un destos furacáns, caeran un montón de pinos nun camiño e que eles non podían acceder. Entendemos que ten unha función importante a Asociación de Cazadores e dentro do Concello fomos a limpiar ese acceso, que non quere dicir que sexa un camiño público, que non se quere dicir que sexa un camiño público. Entón, claro, vimos a falar daqui dunha ruta, sí, hai a fervenza da xestosa, o acceso máis fácil é polo Concello de Ourol. Pero, bueno, dentro da colaboración que mantén o Concello coas distintas asociacións de cazadores, no seu momento nos trasladaron isto. Non sei se lle iba a gustar aos veciños de ali que se fixera unha ruta polas súas fincas. Digo para aclarar isto, porque podemos falar de facer rutas, pero as rutas teñen que ir por camiños privados. Ben, non sei se temos algo máis, secretaria. Non. Ben, non se pode falar máis. Eu creo que xa falamos abondo. Teñen un turno de palabra e creo que é suficiente, expláyanse suficiente, eu creo que non lles limito o tempo, pero, bueno, creo que se acaba aquí. Vos, Paula, Azucena, ben, con isto damos por rematado este pleno e hasta o próximo pleno.